A Praza Maior de Ourense foi escenario da presentación oficial do Festival Gastronómico do Bacallau de Chaves, unha cita que volve estreitar lazos entre Galicia e o norte de Portugal a través da gastronomía. O acto reuniu a representantes institucionais de ambas localidades, así como hostaleiros e público interesado, que puideron coñecer de primeira man os detalles desta nova edición do evento. Durante a presentación destacouse a importancia do bacallau como un dos produtos máis emblemáticos da cociña portuguesa, capaz de atraer cada ano a milleiros de visitantes. Dende a organización subliñaron que o festival, que se celebra na cidade portuguesa de Chaves, ofrecerá unha ampla variedade de propostas culinarias nas que o bacallau será o gran protagonista, preparado de múltiples formas tradicionais e innovadoras. Ademais, poñerás en valor a calidade dos produtos locais e o saber facer dos chefs participantes. O evento incluiu tamén unha pequena degustación que permitiu aos asistentes gozar de algúns dos sabores que poderán atoparse no festival, espertando grande expectación entre o público. Con esta presentación, ambas cidades reforzan a súa colaboración transfronteiriza e promocionan conxuntamente a súa oferta turística e gastronómica, consolidando unha relación que vai máis aló da proximidade xeográfica e que atopa na cultura culinaria un punto de encontro privilexiado.